A sombra das árbores nenos e pais comparten xogos nas beiras do Miño. Isto é unha romaría para os máis pequenos, unha romaría como non hai ningure, esa verdade. Este estamos as familias ao completo, os pais, as nais, os nenos, estamos aquí pasando ben todos, non só os nenos. Hai xogos de todo tipo para eles. É a festa xogueteira que a Asociación Educativa Antonio Gandoi organiza ao remate do curso. Temos unha zona de pan relado, unha zona de agua, unha zona de pompas, unha zona de música, unha zona de masa... Então, bueno, pois cada familia un pouco vai acompañando eh, por os diferentes espazos, hai materiais donde les poden, pois, facer as actividades e xogar. Un pouco é eh, casi o resume de todo o curso, porque realmente estas cousas xa as fomos facendo ao longo do curso, pero, bueno, así o aire libre é outra cousa. Xogar ca auga entusiasmou os máis pequenos, ainda que todos gozan da xuntanza. Por xogas? Van rotando e exploran os recantos de xogos en límite de tempo para permanecer neles. Nos están pasando moi ben, isto, como podedes ver, organizase en torno a varios espacios onde son os rapaces os que deciden ir de un a outro, e implicar as súas familias, a pais, nais, a vos, tíos, e, bueno, a verdade é que, vamos, un bo día de verán para estar aquí. Tras o verán, Familias e educadores volverán compartir experiencias como a de hoxe. E tanto as actividades quincenais como este tipo de encontros así máis masivos e máis festivos, pois está, notase que están feitos con, con moito cariño por xente que, bueno, que vive a educación da infancia desde un punto de vista moi moi constructivo. E no San Froilán, nova festa xogueteira.